Moi boa tarde, amigas e amigos, camaradas. Mais unha vez estamos aquí para render homenaxe ao noso compañeiro Moncho Reboiras. E o primeiro que temos que dicir é que o pobo galego avanza e a memoria de Reboiras non se apaga. Polo contrario, agrándase de ano para ano, gaña presenza nos espazos públicos e crece como referente da loita cotiá por unha nova Galiza. Por iso enfurece tanto os inimigos da nosa patria, os desleais co noso povo, os cipaios ao servizo dos poderes que nos oprimen e nos expolian. Porque eles saben, e nós sabemos, que o exemplo de Reboiras está por trás do traballo constante e heroico da autoorganización do povo galego, que nutriu, por exemplo, o esforzo permanente para erguer unha central sindical nacionalista de clase e combativa que hoxe a mellor defensa que teñen os traballadores e as traballadoras galegas, que alentou a loita pola lingua e polo desenvolvemento dunha vizosa cultura propia, que anima o labor dun movimento estudantil galego que visa un ensino de calidade ao servizo do noso povo, que reforza a loita contra o expolio do noso país e que fortalece a determinación da nación en marcha pola súa soberanía. Eles saben e nós sabemos que o asasinato de Moncho Reboiras non destruiu a nosa causa. Polo contrario, os homes e mulleres que con el militaban na unión do povo galego e nas organizacións sociais nacionalistas mantivéronse firmes frente á represión e ás adversidades e continuaron camiñando. E á súa beira, ao longo destes 50 anos, foron millares os mozos e mozas, os homes e mulleres que se incorporaron ás filas do movimento nacionalista. É iso que os aterra, que saben que cando se trata de defender os intereses da Galiza, todos nós, todas nós somos Moncho Reboiras. E saben tamén que nunca cesaremos no noso empeño, facendo honra máxima de Castelao de que a Galiza só deixará de loitar por a súa liberdade cando a conquistar. Saben que cada vez que vendan o noso país, como fixeron con Áltrico, a eólica ou a minaría, terán enfrente o nacionalismo organizando o povo e liderando a contestación popular. Saben que cada vez que preparen o deterioro, a precarización e a privatización dos servizos públicos, ali estaremos na loita política e na movilización sindical. Saben que cada vez que renuncien a gobernar en función dos intereses deste país, estará o nacionalismo denunciando o seu comportamento sumiso e antigalego. E saben aínda que podemos derrotalos, que cando o povo se organiza e se levanta é capaz de todo. Eis o exemplo de Altri en Palas de Rei, como antes o da nuclear en Xove, mas son conscientes tamén de que a pesar do obsceno control mediático que practican, o avance do nacionalismo pode leválos a unha derrota política histórica que permita comezar a mudar definitivamente o rumbo deste país. Para iso continuamos traballando, conscientes de que non se trata só, nin fundamentalmente, de ter unha boa estrategia electoral con certeza tamén necesaria, senón de manter unha liña de traballo correcta e coherente nas institucións e na rúa á altura das necesidades do noso povo, como ven facendo até agora o nacionalismo galego. E iso pasa por manter a capacidade de iniciativa, de marcar a axenda política e de responder, cando for preciso, con propostas e alternativas de futuro. E por iso, frente ao expolio colonial que padecemos, propomos unha industrialización racional e sustentável que aproveite os nosos recursos e potencialidades para o desenvolvemento do noso país. Frente a un sistema de financiamento caduco e profundamente injusto para o povo galego, que partilla no esencial, por certo, a forza do bipartidismo estatal, defendemos un modelo de concerto que dé a Galiza a chave do seu diñeiro e posibilite que os impostos dos galegos e galegas sirvan para mellorar os servizos públicos, as políticas sociais e o benestar colectivo. Frente ao recorte e a criminalización da clase traballadora que pretende facer o Partido Popular en relación ás baixas, non só defendemos o dereito á saúde,
senón tamén alargar os dereitos laborais de traballadores e traballadoras, por exemplo, derrogando definitivamente a reforma laboral do Partido Popular do ano 2012 ou reducindo a xornada a 35 horas semanais en reducción de salario. Frente ás políticas de españolización e de asimilación lingüística que teña levado a nosa lingua a unha situación de emerxencia, actuamos para impulsar un proceso social e político que sexa capaz de reverter esa situación, convertendo o galego na lingua normal, na lingua vehicular de ensino e da vida pública e social do noso país. Frente ao imperio da especulación inmobiliaria, desplegamos un leque de propostas de impulso ás políticas públicas de vivenda que aseguren o acceso efectivo das clases populares, particularmente da mocidade a unha vivenda digna. E frente ao bloqueo intencionado do autogoberno que partillan PP e PSOE, defendemos non só proceder á transferencia de todas as competencias pendentes, senón continuar avanzando para un novo marco xurídico político que supere o raquítico modelo autonómico, nos recoñeza como nación e blinde as competencias galegas. Non é nada novo. Lembrade que hai 50 anos, en 1976, o nacionalismo presentaba as bases constitucionais da nación galega como alternativa de ruptura frente á fraudulenta transición e para implantar un goberno galego que respondese á vontade soberana do noso povo. Esa ruptura e ese goberno non foron posíveis, mas as bases serviron durante anos como referente da alternativa nacionalista frente á Constitución española e ao proceso estatutario, e hoxe, 50 anos despois, serven, sen dúbida, de inspiración a unha nova proposta que supere o limitado marco autonómico e alargue a capacidade decisiva e soberana do pobo galego. Camaradas, amigas e amigos, estamos a vivir un contexto nacional e internacional complexo, o que, temos que dicilo, o nacionalismo galego soubo reaxir e responder adecuadamente. A nivel internacional, asistimos a unha descarnada ofensiva imperialista que coloca na mira os países que procuran o seu propio camiño soberano ou que tentan erguer un mundo multipolar e unhas relacións internacionais máis xustas. Unha ofensiva que ampara o xenocidio na Palestina e as agresións militares de Israel no Medio Oriente para alén de promover o militarismo e o aumento exponencial do gasto militar. O nacionalismo galego mantivo neste contexto unha sólida e coherente posición antiimperialista de defensa da soberanía dos povos frente ás inxerencias imperialistas. E decímolo máis unha vez, estamos con Palestina, estamos con Cuba, estamos con todos os povos que resisten ao imperialismo. Denunciamos tamén a hipocrisía do Estado español que, para alén de algúns xestos simbólicos positivos, mais insuficientes, prégase o designio dos Estados Unidos e da OTAN, tanto no aumento do gasto militar como no reforzamento da Alianza Atlántica ou a escalada belicista en Europa ou a exaltación do militarismo no noso país. A propósito, o cúmulo do seguidismo do citado do imperialismo americano e que veña o exército español e os espías do CNI a dicirnos que non pode haber unha fábrica de automóviles en Ferrol porque é chinesa, precisamente nesta comarca que foi no seu día das máis castigadas pola mal chamada reconversión industrial, precisamente nun país como a Galiza, que leva décadas nunha crise industrial cronificada, pois que saiban que non lle lo imos permitir. A Galiza non pode renunciar ao seu desenvolvemento industrial por capricho da OTAN ou de Trump. Por iso exiximos ao goberno español claridade no apoio á reindustrialización da comarca e a ministra de Defensa
que parece tan preocupada pola espionaxe e que xa foi, polo que sabemos, espiada con software israelí, queremos aconsellarlle que mellor se dedique a realizar un barrido de micro no seu despacho ou a limpeza do seu móvil, por se Trump ou Mohamed VI andan escoitando, e que nos deixe os galegos e galegas en paz. En todo caso, neste contexto estatal marcado por a inestabilidade e a polarización, a posición do nacionalismo é contundente na defensa dos intereses da Galicia e das clases populares, denunciando a corrupción sistémica, mas tamén o lawfare e a brunete mediática ao servizo dos poderes máis reaccionarios e máis antigalegos do Estado. E é precisamente nesta situación en que as forzas soberanistas e as propias nacións, as súas linguas, as súas culturas, estamos na mira da dereita ultra e da ultradereita, que máis necesario se fai reforzar a representación galega en Madrid para termos máis capacidade de actuar en contextos que se enxergan aínda máis difíciles no futuro. E temos que decir con claridade que partillamos a preocupación de boa parte da nosa sociedade sobre o avance da ultradereita en Europa e no Estado. Mas temos claro que a mellor maneira de combatela non é con inventos electorais de última hora, que ademais aquí xa se demostraron fracasados, senón con políticas coherentes de defensa do país e dos intereses das clases populares, sen deixar o campo libre á demagoxia e á retórica populista absolutamente fraudulenta de que se nutren. Na Galiza xa demostramos que o mellor antídoto contra o neofascismo españolista é un nacionalismo cada vez máis forte e con capacidade de avanzar. Mas esa mesma fortaleza, ese mesmo avance son necesarios para derrotar na Galiza un partido popular tan servil e sumiso a Madrid, que actúa sistemáticamente contra o interese do noso povo, como evidenciou, por exemplo, coa negativa á quita da débeda ou a oposición á transferencia da T9. Temos non só oportunidades, senón a obriga política e moral de mudar este goberno de colaboracionistas obedientes por un outro que mereza realmente o nome de goberno da nosa nación. E ese é un traballo que se fai tamén desde baixo, coa intervención social, coa mobilización ou disputando cada concello do noso país. As próximas eleccións municipais serán, por tanto, unha grande oportunidade para o nacionalismo avanzar, e por iso deben ser unha prioridade para todas e para todos nós. Esta é a resposta que debemos dar á actitude agresiva, antigalega e antinacionalista do Partido Popular. Combate social, político, ideolóxico, traballo institucional serio, rigoroso e transformador, e avance electoral en todas as frentes. Se o PP pensa que atacando reboiras ou colocando no foco as nosas posicións soberanistas e antiimperialistas nos debilita, é que non coñece o nacionalismo galego e moito menos o noso povo. Se callar, acabaron por crer eles mesmos o mito dun pobo galego sumiso, dado que ese é un atributo que asumen gustosamente como propio. Mas nada máis lonxe da realidade. Se ollarmos un bocadiño para atrás, comprobamos como somos un pobo rebelde e combativo, que foi sempre capaz de levantarse do chan tras cada derrota e continuar marchando. Hai 180 anos o pobo galego puxose en marcha para reclamar pan e dereitos, para defender de armas na man a dignidade e a liberdade, farto de ser, en palabra de Faraldo, unha colonia da corte. Hoxe sabemos, para alén de todas as deturpacións da realidade histórica, que a Revolución Galega de 1846 non foi só a maior contenda revolucionaria da Galiza contemporánea, senón que para Faraldo e os líderes provincialistas tiña obxectivos políticos claros, pois situaban no horizonte das columnas do exército libertador da Galiza a independencia da nosa nación.
Certo que os heroicos revolucionarios de 1846 foron derrotados militarmente e pagaron un pesado prezo pola súa ousadía, e tamén que o incipiente soberanismo galego recibiu un durísimo golpe. Mas non foi vencido. O movimento que encarna as ansias de emancipación nacional e social do pobo galego foi sempre capaz de se sobrepor a todas as dificultades e de construir, de reconstruir as ferramentas sociais e políticas que permitisen seguir avanzando para a liberdade. E así, o non queremos ser máis que galegos de Faraldo ecoa nos versos afouto de Rosalía, lembrade: pobre Galiza, non debes chamarte nunca española. Nas palabras de Alexandre Bóveda diante do Tribunal Militar Fascista que o condenaría a morte, a miña patria e a Galiza, no pensamento de Castelao, Galiza é unha nación e, por conseguinte, non recoñecerlle o dereito da autodeterminación, inclusive a vivir con absoluta independencia, será sempre un acto tiránico, ou no primeiro dos 10 puntos fundacionais da UPG. Galiza é unha nación e, como tal, ten dereito á autodeterminación. O empeño daquela primeira xeración soberanista non caeu no esquecemento, polo contrario, foi recollido e recuperado polos participantes no banquete de Conxo, apenas 10 anos despois, por unha Rosalía empeñada en construir un proxecto cultural e literario ao servizo da nación e das súas clases populares, polo movimento agrarista, que o berro de a terra para quen a traballa foi capaz de mobilizar todo un pobo por a eliminación dos foros, por Vilar Ponte e todas as persoas impulsoras das Irmandades da Fala, que acharon a leitmotiv na defensa da lingua, mas sen deixar de ollar para a insurrección de Pascua en Irlanda, que se producira só un mes antes, por Alonso Ríos, proclamado presidente da efémera República Galega en 1931, a seguir dunha amplísima revolta operaria, por Castelao e Bóveda, que ergueron a primeira forza política nacionalista organizada en todo o país e conseguiron que fose aprobado o Estatuto de 1936, por Ángel Casal, que puxo a súa arte de editor e a súa vida ao servizo da causa, polas milicias populares galegas que combateron o fascismo de armas na man nos campos de batalla da península, por a guerrilla galega e todos os que resistiron no monte durante décadas, por Bautista Álvarez e o grupo fundador en 1964 da Unión do Pobo Galego, e con certeza polo noso camarada Moncho Reboiras, comunista, patriota galego exemplar, que entregou a súa vida á nobre causa da liberdade da nosa patria e pagou con ela, brutalmente asesinada hoxe 51 anos polo españolismo fascista. E hai 100 anos produciuse unha desas victorias que son resultado de décadas de loita, de organización, de firmeza reivindicativa e de inmensos sacrificios persoais e colectivos, a redención foral. O pobo galego foi capaz de erguer un amplísimo movimento reivindicativo, estruturado e decidido, organizado por todo o país, alimentado pola ansia de xustiza e, infelizmente, regado polo sangue de numerosos mártires, de numerosas mártires, que alcanzou a conquistar os seus principais obxectivos. Por iso, neste ano 2026, en que se completa un século do decreto de redención dos foros, queremos render homenaxe á epopea revolucionaria do movimento agrarista galego e moi especialmente os homes e mulleres que pagaron coa súa vida a ousadía de se rebelaren contra a injustiza. Hai 90 anos, o golpe militar fascista truncou as posibilidades que se abriran para o autogoberno da Galiza e cegou a vida de moitos dos mellores homes e mulleres daquela xeración que impulsou un verdadeiro renacemento lingüístico, cultural e político do noso país, enviando moitos outros ao cárcere ou ao exilio. Infelizmente longa a nómina dos nosos mártires, por iso, sen esquecermos ningunha delas, simbolizámolos na figura exemplar de Alexandre Bóveda, que nos momentos máis duros
enfrentando os seus verdugos. Reafirmou o compromiso eterno de lealdade coa súa patria. Sintomático que o Partido Popular se negue a oficializar o que xa é unha realidade social incuestionável, o Día da Galiza Mártir. En todo caso, o nacionalismo mantivo dignamente a defensa da Galiza libre no exilio, con Castelao á frente institucionalizada no Consello da Galiza, e procedeu á reorganización no interior, superando ao mesmo tempo represión e desercións, até eclodir na unión do pobo galego e no vizoso movemento nacionalista de hoxe. Non somos un pobo sumiso, polo contrario, somos un pobo rebelde e combativo, e non somos herdeiros, herdeiras dese legado revolucionario. Estamos aquí porque Moncho Reboiras e a xeración que impulsou a reconstrucción e avance do nacionalismo nos últimos anos do franquismo e na mal chamada transición recolleu as ansias de dignidade, de xustiza, de liberdade de todas as xeracións rebeldes que as precederan. Nós somos moi conscientes da importancia destes referentes, mas tamén o son os inimigos da nosa causa. Por iso levan todo este tempo esforzándose en apagar a súa verdadeira dimensión e o seu real significado. Reducir, por exemplo, a Revolución Galega de 1846 a máis un pronunciamento liberal no contexto español. Presentar Rosalía como a santiña ou unha romántica rezagada. Castelao apenas como escritor e xenial humorista. Fan parte do proceso de intento de apagado da nosa historia, habitual en todos os contextos coloniais e que de maneira lúcida xa denunciaba Curros Enríquez nun coñecido poema de 1904, precisamente en honra de Rosalía. Por iso é tan importante a batalla das ideas, combater todos os intentos de manipulación e desvendar a verdade histórica como viñeron facendo e continúan a facer diferentes estudosos e estudosas aos que hai que agradecer o seu traballo desde o rigor científico e o afán de restauración da nosa memoria e da nosa historia. Claro que xa sabemos que cando non encontran a maneira de deturpar, de manipular ou apagar os nosos referentes, o que fan é atacalos. Eis o caso obsceno do Partido Popular en relación a Moncho Reboiras. Os actuais dirixentes do PP son, alén de españolistas e reaccionarios, arrogantemente incultos, de modo que entre desvergoña e inepcia son capaces de dicir sen ruborizarse nin un pouco parvadas como que a derradeira lección do mestre de Castelao é unha homenaxe aos mestres ou que Moncho Reboiras, recoñecido oficialmente como víctima do franquismo, era un delincuente e un terrorista. Mas non nos sorprende. En canto nós nos vinculamos a unha longa tradición de loita pola xustiza e a liberdade, eles son herdeiros directos de ministros da ditadura franquista, a mesma que asasinou Reboiras. Ao atacalo, delátanse eles propios ao se situaren do lado dos verdugos fascistas frente a un loitador por a liberdade. Ese ataque non nos amedrenta, polo contrario, encoráxanos a seguir loitando até o final polo mesmo obxectivo de Reboiras, pola soberanía da Galiza, pola independencia nacional e o socialismo no noso país. Vimos dunha longa estirpe de rebeldes que fixeron da causa da liberdade e da lealdade a Galiza a razón de ser das súas vidas e da súa loita. Hai con certeza un fío branco, azul e vermello que atravesa estes últimos 2 séculos e conecta as ansias de independencia e liberdade dos revolucionarios de 1846 con Rosalía, co agrarismo, coas irmandades, con Castelao e Bóveda, coa resistencia ao fascismo e con Moncho Reboiras e o nacionalismo de hoxe que mantén en alto, que mantemos en alto a bandeira da nosa redención. Fagamos honra a esa herdanza gloriosa e, sobre todo, fagamos realidade o seu soño. Viva Moncho Reboiras! Viva! Viva a Unión do Pobo Galego! Viva! Viva Galiza Ceibe Socialista! Viva!